Xoves pola tarde, a plataforma Queremos Galego do Deza, na que xa están inscritas unhas 14 entidades, asociacións culturais e sociais. A comarca do Deza é unha das 19 de toda Galicia que forman parte da plataforma Queremos Galego, nada no mes de xullo. Unha manifestación este domingo en Santiago é o seu máis inmediato acometido, pero a plataforma programa outras actividades a prol da lingua galega. Para dar resposta aos ataques que na actualidade está a levar a cabo contra o galego e contra a nosa cultura en xeral o actual goberno da Xunta de Galicia. Que temos moitas tarefas que facer, temos que seguir traballando moito para combater moitos prexuízos e mentiras que se están a dicir e que están coas que se está a agredir aos galegofalantes e ao galego dende moitos sitios, non? A plataforma do Deza está composta por 14 entidades e aberta á incorporación de máis institucións ou persoas a título individual. Decir que a plataforma Queremos Galego no Deza, a máis dos portavoces, está constituída por unha comisión xestora na que están integradas distintas asociacións comarcais de tipo cultural e mesmo deportivo, así como equipas de normalización lingüística de colexios e de institutos. A manifestación para este domingo, que prevén histórica, está programada para as 12 da mañá na Alameda de Santiago de Compostela.